Revista Save Poder Popular. O naval realmente está pasando unha crise moi importante, unha crise que realmente nos estamos xogando, que incluso hai empresas que levan máis de 20 anos, estamos falando da empresa auxiliar, que levan máis de 20 anos tirando deste sector, realmente desde que os asteleiros se convertieron a asteleiros de síntese son os que están levando o peso da construcción, están en serio perigo de desaparecer algunhas incluso. A perda da carga de traballo, sobre todo na ría de Vigo, pues está levando consigo a desaparición de un montón de empresas. Ese montón de empresas que desaparece pues leva consigo tamén a destrucción de un montón de postos de traballo e, lóxicamente, pues son traballadores que se teñen que recolocar en outros sectores cando eran profesionales dese e, polo tanto, pues, leva a que a pérdida de capacidade productiva en un momento dado pues os propios asteleiros non poidan volver a facela, non? Si tamén tes dereito, pensa verás que xa non tes que calar. Realmente sempre se está falando, ¿no?, de que o sector naval é un sector estratégico para Galiza. De feito é así, pero incidiría máis que, sobre todo, para certas comarcas, caso de Ferrol e, sobre todo, aquí, por exemplo, a nosa de Vigo, é un sector primordial, é un sector que moviliza outros sectores. O sector naval, non só pola carga de traballadores que conleva, estamos falando nos últimos anos de unha media de 10.000 traballadores, é un número importante. De feito, ahora, neste momento poden estar variando entre 2.000 e 3.000 traballadores, metendo todos os que están nos seres. Realmente, o sea, é un adebacle realmente o que sufriu, non? Que xa non tes que calar. Hai dúas administracións implicadas no tema, que son tanto o Goberno Galego como o Goberno do Estado, e o que está pasando é que ninguna das dúas, pois, aínda que eles teñen manifestado que a industria naval é un sector estratégico para eles, pois non se fai absolutamente nada, non? Primeiro, por parte do Goberno do Estado, incluso se tiña acordado no Parlamento que tanto no asteleiro de Ferrol se lle dera visto bo para poder volver a construir, pois, buques civiles. Eso está totalmente paralizado, incluso, bueno, por nesta legislatura o señor Zapatero non foi quen de propoñelo no Parlamento Europeo, non? A nivel do Goberno Galego, pois tamén se ten dito que para eles tamén é unha industria estratégica, pero o único que se fai é puntualmente, pois, incluso, pois, nos ten acostumbrados aquí na Ría de Vigo, pois, darlle ese tipo de avales a última hora cando non hai máis remedio para poder subsistir e construir os buques, non? Nos entendemos que por parte das administracións ten que haber unha moita máis implicación, tirar medidas que se están a tomar, pois, non son suficientes. Por que? Porque pouco a pouco o sector está perdendo emprego e o sector está vendo que é abocado a unha situación que en algún momento pues non vai a ser recuperable, non? Podíamos falar de que hai dúas velocidades dentro do que é a Ría de Vigo, non? Teríamos, en este caso, Freire Metal Sheet, unha mínima contratación que podría levar o traballo a preto do 2013, pero a uns niveles de mantemento, prácticamente, e depois teríamos a outra realidade de asteleiros como Vulcano, que ainda ten a famosa construcción 533, que é para rematar este ano, pero que o seu futuro vai sempre depender do que sala do plan de viabilidades a que está metido no concurso. Entón, é unha incógnita o que sala dai, non? Temos barreras, que realmente un astelero que levou prácticamente o peso da construcción naval, estamos falando en términos de traballadores, non? Polo volumen que implica nestes últimos anos, e que agora, en cuestión de meses, estamos falando de xuño, pois entregará a última obra que hai neste asteleiro. Nese momento, realmente, quedaría o asteleiro paralizado. Parece ser que hai aí uns contratos que podan salir adiante no tema de barreras, pero, bueno, teñen que salir aínda, e o que vai significar é que, hasta que iso se empeza a pôr en marcha, realmente vai volver outra vez a mandarse outra vez compañeros o paro, e en este caso se incrementarán os seres, non? Hai un montón de traballadores e un montón de empresas auxiliares que, se realmente a financiación falla
na empresa principal, as empresas auxiliares non son quen de seguir traballando aí, non? Hai tamén, lóxicamente, na Ría de Vigo se pretendía crear un centro de reparacións, hai que potenciar eso porque, como se sabe, incluso na normativa mundial cambiou que había que ir a todos os barcos tiñan que ter doble casco, pois non, na Ría de Vigo temos capacidade para que eses barcos que non teñen doble casco poder repararlos aquí ou incluso poderlle construir ese doble casco, non? Creemos que tamén non hai un apoio directo tanto á investigación como ao desarrollo desas industrias que, lóxicamente, moitas veces nos construímos aquí na nosa ría, pois o que é o armazón de ferro e despois todo o que é a tecnoloxía punta, pois se vai facer a outras partes do Estado, incluso a outras partes do mundo, non? Incluso tamén o Centro Tecnolóxico Naval de Vigo que está creado, lóxicamente, tampouco se está potenciando. Entón, nos creemos que hai que facer por parte das administracións unha aposta directa sobre eso, non? Por iso mesmo, nos creemos que o momento que o sector, como xa outras moitas veces fixo, realmente estamos falando, por exemplo, no cando foi a reconversión, pero xa ten vivido outros momentos en que hubo baixón de carga de traballo, e realmente é o sector o que sale a calle a pedir ese traballo. Os estamos vivindo tamén outra realidade, iso é verdade. Naquel momento eran os asteleiros os que levaban, digamos, a carga da movilización. Neste momento prácticamente as plantillas dos asteleiros prácticamente desaparecen. Estaríamos falando en 4 ou 5 asteleiros da Ría de Vigo que rondarían en total 400 traballadores. Realmente, hoxe o peso leva a industria auxiliar e é esa industria auxiliar a que tamén ten que levar esa resposta a calle, non? Porque senón nos veremos abocados a realmente prácticamente desaparecer o sector. Nos non só queremos nesa manifestación do 14 de abril que sea apoiada polo sector naval, sino pola cidadanía de Vigo e da comarca, porque eso repercute económicamente en todos os sectores, non? É dicir, o naval é máis que a construción do buque e todo o que eso xeneraba ao seu arredor da cantidad de diferentes fabricacións que había, industrias que había, e, polo tanto, bueno, creemos que o chamamento a que toda a cidadanía de Vigo participe e, polo tanto, sea unha gran contestación social para que as propias administracións, lóxicamente, tomen nota e se poñan a traballar en cara a defender o sector naval galego, non?